de presenciar a seguinte actuación. El ten 18 anos, é cantante e coreógrafo do grupo Springfield. Esta é a súa segunda temporada no grupo e espera que lle guste a súa actuación a todos vostedes. Van a interpretar o tema Me da pena. Recibamos un forte aplauso a Juanma Noya. Yeah.
de categoría, imonos...